Buenas, rapazada, estamos aquí desde Ourense. Vamos a hacer una pequeña copla como homenaje ao Día de Rosalía. Y nada, aquí deixamos vos co equipo Turbegal y con uns amigos. Unha boa partiña a todos. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde meu criei, hortiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prado, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiñado meu contento. Ai, muiños dos castañares, noites claras do luar, campaniñas timbradoiras da igresiña do luar. Amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiños entre o millo, adiós, para sempre adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin. Amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero, quen poidera non deixar. Adiós, adiós que me vou, herbiñas do campo santo, donde meu pai se enterrou, herbiñas que viquei tanto, terriña que nos criou. Já se oen lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min é coitadiño, nunca máis ante tocar. Adiós tamén, queridinha, adiós por sempre quisés. Dijo chiste adiós chorando, dende a beiriña do mar. Non me olvides, queridinha, si morro de soidas, tantas leguas mar adentro, miña casiña meu lar.